apoiar o tecido empresarial galego. Ben, pois non temos entidades financieiras públicas que apoien ao noso tecido empresarial e por eso insisto, digo que coincido con vostede en que hoxe en día o IGUAP é unha ferramenta esencial, vital, xa non tanto para que as empresas galegas sexan competitivas, que forma parte do slogan habitual do goberno galego, sino simplemente para que poidan sobrevivir. Ese é o escenario das empresas galegas, o da mera supervivencia. Esa é a realidade. Basta falar con calquera das centos, das decenas de miles de empresas, pequenas empresas, onde o seu único objetivo é poder rematar o mes e sobrevivir. Polo tanto, hai un contexto do que temos que partir, e é que, por un lado, non existen ferramentas financieras para as empresas galegas e tampouco existen ferramentas financieras públicas eficaces, e iso sitúa nun escenario verdadeiramente complicado. Vostede fixo, como digo, un relatorio bueno, exhaustivo de objetivos. Ben, os objetivos moitas veces poden estar ben, o caso é cumplilos, non? Pero eu entrei na páxina web do IGAPE e no apartado de axudas concedidas, relación de axudas concedidas, o teño agora mesmo diante. Se facemos un percorrido dentro do ano 2014, que son os datos disponibles nesta páxina web, observamos que as axudas concedidas a pequenas e medianas empresas en proxectos concretos, é dicir, asociados a nombres concretos de empresas, no ano 2014 foron 32.473.641 €. Ano 2015, 17.915.570 €. E no primeiro cuatrimestre do ano 2016 en curso, 6.927.907 €. Esos son os resultados de axudas e importes concedidos, digo, non previstos, sino importes efectivamente concedidos. Porque hai outra cuestión da que é importante que falemos aquí dentro deste relato de objetivos, e aquí unha cousa son as previsións das axudas e das líneas de financiamento que ten o IGAP, e outra cousa é o que realmente executa, que en moitos casos non alcanza nin tan sequera o 20%. E en que se traduce este fracaso? En que se traduce este fracaso? Bueno, pois a realidade é clara, e eu creo que non se pode prescindir dese diagnóstico para facer unha intervención axeitada. Dende o ano 2008, Galicia perdeu 8.000 pequenas empresas. Me refiro a empresas de menos de 10 traballadores, que son a inmensa maioría das empresas existentes no noso país, que, como vostede moi ben sabe, na maior parte dos casos, son empresas sin ningún tipo de traballador, fundamentalmente autónomos, como aquí tamén xa se dixo. Se falamos de empresas de menos de 200 traballadores, perdimos case 12.000 pequenas e xa entón medianas empresas. 12.000 empresas que desaparecen, 12.000 proxectos, en moitos casos familiares de supervivencia, que evidentemente desaparecen, e polo tanto, aí é exactamente onde temos o verdadeiro problema focalizado, cando decimos que a prioridade do goberno é ou deberá ser crear emprego. E iso é o que nos criticamos cando falamos de toda esa retórica do emprendemento, que non é outra cousa que o autoemprego, pequenos proxectos familiares de supervivencia, que é o que son a maior parte das pequenas empresas galegas. Por outra parte, nos últimos anos o EGAPE perdeu unha terceira parte do seu orzamento. E iso, como digo, sen falar do grado de execución desos proxectos e desos programas. Fixo vostede, insisto, un relatorio de objetivos, pero non falou de cal é o punto de chegada previsto por parte do goberno galego. Máis alá de referirse a unha empresa 4.0 que non sabemos nin o que é, non sabemos tampouco si existe e non sabemos en que se vai a concretar. Porque o que sí sabemos é que vostede fixo, vamos, eu diría que un esquecemento máis que salientable de poñeren sobre a mesa cales son as líneas de actuación no que se refire aos nosos sectores estratégicos. Me refiro, fixo unha lixeira mención do sector lácteo, pero cando falo de sectores estratégicos de Galicia, falo evidentemente do sector pesqueiro, un barco e unha pequena empresa, do sector naval, os hosteleiros privados, e sectores estratégicos como poden ser o eólico e as enerxías renovables. Esos 4 sectores, por citar algúns, son verdadeiramente estratégicos, e sobre eso non albiscamos ningún plan de futuro, non albiscamos unhas líneas de actuación para impulsar de maneira definitiva o que debeira de ser o sendeiro que permita
asentar en Galicia un tecido industrial y empresarial verdaderamente serio. Outra cuestión que me parece fundamental. Se fala, nun contexto de crise, case sempre adoitamos a estar de acordo en que un dos principales retos da economía galega ten que ser unha aposta definitiva pola investigación, polo I más D más I. Sin embargo, dentro da súa línea de intervención e dentro dese relatorio de objetivos, apenas se fixo mención, ou non se fixo de maneira clara e desenvolta sobre que ferramentas para incentivar o investimento en investigación no oído privado se van a desenvolver no tecido económico de Galicia. Porque temos unhos niveis de investimento en I+D+I que nos sitúan a cola de toda Europa e especialmente lastrado pola investigación no sector privado. Temos un deficitario nivel de investimento en investigación no nivel público, pero especialmente deficitario tamén no sector privado. Nos situamos no 0,84% do PIB, moi lonxe do 2,2% de media de Unión Europea. E en que se traduce eso no ámbito empresarial, que o que aquí nos ten que preocupar especialmente? Pois nunha caída exponencial das empresas innovadoras. Perdimos 6.000 empresas innovadoras en Galicia dende o ano 2009 e 70.000 empregos en empresas de media e alta tecnoloxía. Isto non é só un problema de emprego, isto non é só un problema de peche de empresas, sino que é un problema de futuro, de imposibilidade de definir un escenario de viabilidade económica de futuro para o noso país. E ese é o noso principal problema. A principal resposta que vostede, que o IGAPE, ten que dar á cidadanía galega é como vai actuar como ferramenta de impulso público para a supervivencia do tecido empresarial galego. E vostede, sinto decilo, non conseguiu plasmar eso dun xeito convincente. Decía que o único que enche o discurso habitual do goberno galego en materia de creación de empresas é a aposta por ese modelo 4.0 que, do noso punto de vista, se ve claramente referenciado e simbolizado no polo industrial de Rozas. Sí que debe de ser tamén un modelo de empresa virtual onde se dedican máis de 40 millóns de euros de dinheiro público a apoiar empresas que non son galegas, deixando fora as UTES, as asociacións, as agrupacións de empresas galegas que queren acceder a esos proxectos cunhos criterios imposibles de asumir para o tecido empresarial galego. Se lle dá ese dinheiro a empresas que non fabrican, neste caso, avións non tripulados, sino que simplemente ensamblan pezas e que, polo tanto, non xeneran valor engadido, non xeneran, polo tanto, investimento en innovación e coñecemento e, para máis, en empresas que son claramente deficitarias e que reciben axudas públicas cando acumulan millonarias débedas. Dende o noso punto de vista, isto é un modelo fracasado, é un modelo que máis ten que ver co feito de devolver favores a empresas afins que cun modelo empresarial e con un modelo de asentamento de industria e de emprego no noso país. Máis nada de momento. Moitas gracias, señor Vázquez.